A portavoz do BNG en Europa, Ana Miranda, reuniuse en Boiro cun cento de emigrantes retornados, os que deu conta dos pasos que están a seguir para lograr resolver o problema que teñen dende hai anos estes veciños con facenda. Ana Miranda afirmou que o BNG seguirá coa presión na Eurocámara para que se defendan os dereitos dos emigrantes galegos retornados ante Facenda, demandando ao goberno español o cumprimento dos convenios bilaterais asinados cos Estados membros, a eliminación dos expedientes abertos, en cambio na normativa tributaria que recoñeza o mesmo estatus para as pensións estranxeiras españolas. Problemática do Estado español, unha problemática que grava impositivamente a unhas persoas que traballaron en Europa, que grava e que discrimina respecto a outros Estados membros, porque aquí temos 28 Estados membros e resulta que hai un que trata peor, e que trata peor porque cando ves coas pensións de traballar xa sexa Suiza, que non é Unión Europea, pero que ten un convenio, sexa Alemania, sexa Francia, sexa o que sexa, pois veñen aquí e tributan. O que cotizaron alá, eso xa sabedes como é a problemática. O problema é que adquiriron un compromiso no Parlamento Galego para solucionar esta problemática e ese compromiso non se cumpliu. Ana Miranda informou aos afectados que pedirá explicacións ao Goberno de España para que aclare a situación concreta en todo o país. Clamando porque están roubando, porque isto é un roubo, vos é un roubo total, isto non pasa en ningún país. En Italia quixeron facelo e xa pararon rapidamente porque se moveron. Entón, eu creo, primeira cuestión, que hai que manter o tema vivo no Parlamento Europeo. Cando foi Álex Portela a comparecer outro día comigo ali, o que lle pediu, imagino que vistedes en Facebook ou así, vistedes o vídeo algúns, non? Supoño, ou mandou unha nota de prensa, pero supoño que hai información do tema, non? Entón, Álex comparece ali no Parlamento Europeo e explica, neste momento continúa a discriminación para os emigrantes retornados galegos, non hai unha solución por parte do Estado, hai unha normativa fiscal de España que está indo en contra da Unión Europea e nos queremos que isto se homologue, que sexan tratados igual que o resto. O mércores está convocada unha manifestación en Santiago.